traballos que non saen nas portadas, que non fan ruido, que non levantan edificios nin conducen quilómetros, pero sosteñen a vida. Os coidados están nas casas, nas escolas, nos hospitais, nos centros de maiores. Están na paciencia, na responsabilidade, na escoita e na presenza constante. Históricamente, foron asumidos polas mulleres, moitas veces sen salario, moitas veces sen recoñecemento, case sempre sen aplauso. E, sen embargo, se desaparecesen, todo se detería. Porque sen coidados non hai infancia, non hai saúde, non hai dignidade na vellez, non hai comunidade. Esta é a historia das mulleres que sosteñen Rodeiro cada día, das que coidan, das que educan, das que acompañan, das que deciden para protexer o común. Porque o que sempre fixeron tamén é poder. Elas tamén son Rodeiro. Se faltáramos os auxiliares de Rodeiro un solo día, bueno, o primeiro día, si nos iban botar de menos, o seguinte máis, claro. Eles están acostumbrados que, bueno, que son as 10 da mañá, que están mirando o reloj, xa chega. Chega ese momento que non chegas, pois xa te van botar de menos, lógicamente. E se son persoas que necesitan xa moito máis cuidado, pois peor, porque ese cuidado non vai ser nese momento, ao mellor, vai ser pois máis tarde, máis pronto, según a familia poda, que iba a recaer todo ao cargo nos familiares, lógicamente. Eu creo que si nos iban botar de menos, sí, bastante. Creo que se consideran un pouco como traballos de segunda, que é como se o noso traballo fora solo metes aquí os nenos e é cuidalos. Non sabes, que non se sabe o traballo que hai todo feito detrás e iso non se valora, pero eu creo que iso é un pouco a nivel xa político e entón repercute socialmente. Quero dicir, se non se valora os traballos a nivel político, non se valoran a nivel social. Eu, despois, si me sinto valorada a nivel personal, eso sí, por a xente que, polos usuarios dos pais, non é, por os pais, por os avós, por eso sí, que sempre che din que ven, que contentos están, que bo traballo facedes con iles, eso sí. Dirigir un centro de maiores é algo moi complejo, porque a xente non o valora así, porque non sabe o que hai das portas para dentro. Solo se valora, digamos, que o coidado personal. E isto aquí vai moito máis alá, porque nós aquí, o gerente, os gerentes aquí adentro, temos moito máis traballo, o sea, isto non é unha empresa a nivel económico, non? O sea, non medimos en cartos, que é pois o que se suele valorar nas empresas. Creo que coidar nestes tempos que, pois eso, que andamos máis apurados e que temos menos tempo para estar co paciente, creo que se basa nos pequenos gestos que lle podes facer, non? Intentar que confíen en ti, que che podan contar como se sinten, que hai moita xente que lle costa, pois intentar ser cercano con eles e despois adelantarte ao que podan necesitar, pois un pequeno gesto como ofrecerlles unha almohada ou unha manta para que vexan pois, que lles importa sacar é importante para eles. Cando me marchei para Inglaterra, só tiña os meus pais e os meus irmãos. Entonces eu son a maior dos meus irmãos. Entonces eu, pois, todo para aquí. Estuve en 14 anos hasta que me casei. Hasta que me casei estuve todos os 14 anos mandando todo para os meus pais. Que meus pais non tiñan nada. Antes había moita necesidade, xa sabes, pobrecitos, saliron dunha pobre guerra, entonces nunca me quedei con nada, todo o que ganaba. Eu creo que é un traballo que é moi pouco visible, estás aí, pero a maioría da xente non sabe realmente o que facemos hasta que o vive. Unha vez que o vive, sí, pero claro, é moi invisible, algunhas veces tamén pouco valorado. Eso ás veces pois dache un pouco de pena. Pero, bueno, compénsache por outras partes, lógicamente. A maior parte do sector son mulleres. Entón, antiguamente, e non tan atrás, a xente pensa que isto é un traballo máis vocacional
que sí que ten que selo, o sea, para traballar nun centro destes tens que ter vocación, paciencia, pero non é tan vocacional tampouco, quero dicir, tens que formarte todos os días. Pois sí que sentes unha responsabilidade, porque, claro, ti eres o exemplo que están a seguir neste momento, os comportamentos, eles fixanse moito, como nos actuamos, cando xa son así, claro, os pequenos non, pero os máis grandes. Por un lado está o estrés ao que estamos sometidos debido a como está o sistema, como estamos traballando, e iso é algo que temos que intentar que o paciente non o vexa, non? Que cando estás con el, pois non note ese apuro, que el vexa que nos importa, que a súa enfermedade, pois, que é importante, con os seus cuidados que nos importan, non chegar a xa marchar, non? E froito desa discapacidade que ten a túa filla, tú deixas de traballar, xa traballabas nos cuidados, Sí. pero deixas de traballar fora de casa para dedicarte a tempo completo Hombre, claro. ao cuidado da túa filla. Contanos como foi ese Pois que momento. eso, traballaba de noite. Eu traballaba de noite e de día cuidaba da nena. Traballaba 3 días á semana de noite e de día cuidaba da miña filla. Porque ela sí que está mal, necesita axuda para todo. Non pode vivir sola, non se pode axudar. O día que falte é o que... É un traballo que se fai dentro das súas propias casas. E claro, que iras que non, eso non é só chegar e facer as túas tareas. A parte das tareas, lógicamente, pois tes que ser un pouco comprensiva, escoitar, moitas veces escoitar a mesma rutina, pero claro, hai que darlles tamén o seu... sabelos entender. A carga emocional aquí é moi alta, quero dicir, é moi compleja, é moi... Tes que, primeiro que nada, aprender ti a saber gestionar e non levar as cousas para a casa. Porque, vamos a ver, estás traballando con xente vulnerable. Coñeces as familias, escoítalos a eles, que che contan pois, toda a súa vida, todas as súas historias, que en algúns casos son moi dolorosas, sabes? E tens que escoítalos, eles teñen que sentirse queridos, escoitados, valorados. Delia é unha muller que estaba emigrada en Inglaterra Desde os 18 anos. desde os 18 anos. E de que traballabas en Inglaterra? De enfermera auxiliar. Se te paras a pensar, Delia, crees que renunciache a moitas cousas por asumir todos os cuidados da casa? Pois sí, nunca fun de vacacións a ningún sitio. Mira, ao principio, cando estaba en Inglaterra, fun por unha casa particular, eran italianos. E iba de vacacións con eles, me levaron a Turisía, me levaron a Italia 4 veces. E son as vacacións que fixen, non fixen ninguna vacacións. O cariño que sintes, os nenos pequenos, que todo depende totalmente de ti, non teñen eles nada máis que o ben que lles facemos nós. Entón, cando ves que che sonríen, cando chegan pola porta e che entran con todo o cariño, se abrazan a ti, para min iso é moi importante. É unha das cousas máis importantes, quero dicir, que te valoran eles, non sabes que dis, bueno, pues me parece que o fago ben desde o momento que nos queren. E aínda que cada vez hai máis homes, se está intentando cambiar, creo que ainda falta moito traballo. Por unha parte, existe a brecha salarial, que xa só polo feito de ser muller, pois xa cobramos menos. E por outra parte, por culpa do teito de cristal, as mulleres teñen moitas máis dificultades para acceder a altos cargos de dirección e de xestión, entonces eso repercute en que non podamos estar na toma de decisións tanto de políticas económicas como de recoñecemento. Chamouselle instinto, chamouselle vocación, chamouselle amor, e así, durante anos, evitouse chamarlle polo seu nome, traballo. Traballo que sostén fogares, traballo que sostén hospitais, traballo que sostén escolas, traballo que sostén a vida. Os coidados non son unha axuda, non son un complemento, non son secundarios, son estrutura, son economía e son poder. E mentres non se recoñezan como tal, seguirá existindo desigualdade. Porque unha sociedade que delega os coidados nas mulleres, sen dereitos, sen tempo, sen recoñecemento, non é xusta. Rodeiro tamén se construe nas mans que curan, nas voces que ensinan, nas decisións que protexen,
nas horas invisibles que sosteñen. Non é natural, non é automático, non é eterno, é traballo e merece valor. Elas tamén son rodeiro.